A Unión Provincial de Pensionistas da Coruña non se cansa de innovar na atención e coidado dos máis maiores. Conta cun complexo xerontolóxico e todo tipo de servizos para os anciáns que non poden valerse por si mesmos, mais non desatende tampouco os maiores que aínda son autónomos. Para eles ofrece unha vivenda tutelada na cidade da Coruña. Son gente que tiene autonomía personal, porque para entrar en una vivienda tutelada tienen que ser mayores con una autonomía personal o que tengan una discapacidad pequeña, que tengan una mano mal, que tengan una ligera cojera. Y entonces aquí están atendidos por una persona todo el día, se les lava la ropa, se les hace la cama, comen, desayunan, meriendan. Intentamos que esto sea el ambiente más familiar posible para que no echen de menos su casa. Francisco Javier e Jesús son dous dos residentes da vivenda tutelada da UDP, un piso do que poden facer uso persoas maiores non dependentes que pola súa situación persoal non teñen onde acomodarse. Estou viudo, teño fillos casados, con netas e netos. E estar na casa de outro non é moi... Estou ben atendido, pero prefiero a libertad. E aquí estou libre. Estaba na outra residencia e era mucho máis cara que esta. Allí tamén estaba bien, podía salir cuando quería, como aquí también salgo. A veces aviso, outras veces non aviso, nada máis que era as horas de comidas e eso. Ou puedo dormir fuera tamén, avisar, llevo todo e duermo fuera, o sea que para mí es fenomenal. Mejor no lo puedo tener. A autonomía que posúen os residentes desta vivenda é un dos seus puntos fortes, pois aquí teñen total liberdade no seu día a día para desenvolver as actividades que máis lles gustan. Salgo por aí a pasear, tomo un café, me encuentro con algunos conocidos ou conocidas, hablo un pouco, bueno, salgo al cine también a veces, ao teatro, lo que haiga. Aquí se charla, se ve a tele, se lee o periódico, se xoga a partida. A las 8:30 se come, pero yo que vengo más tarde, hasta las 11 puede estar, o me dejan la comida y en la mesa y como cuando vengo, se van más tarde. Yo creo que el ambiente que les damos es el ambiente que sea como su propio hogar. Y creo que es el éxito más grande que podemos tener, que se encuentre como en su casa. A Unión Democrática de Pensionistas da Coruña naceu en 1992 coa fin de axudar, protexer, defender e loitar polos dereitos e intereses das persoas maiores. Tras impulsar a creación do Centro Xerontolóxico La Milagrosa, a entidade segue a actualizarse na asistencia social a este colectivo e atendendo ás problemáticas detectadas na Coruña, creou no 2008 esta vivenda tutelada. A pesar de que os residentes da vivenda tutelada son autónomos, durante o día contan co apoio e revisión de persoal especializado. Así, dispoñen de axuda no caso de precisala e non se ven na necesidade de realizar certas tarefas como cociñar ou limpar. La vivienda tutelada la gestiona el centro gerontológico La Milagrosa, que allí tenemos una residencia y tenemos también un centro de día. Como exemplo da constante actualización e modernización desta entidade, a UDP implantou recentemente un servizo de telexerontoloxía, grazas ao cal as persoas que residen na vivenda tutelada poden facerse revisións sinxelas, exercitar mente e corpo e mesmo comunicarse co persoal médico do complexo xerontolóxico. Se pueden tomar la tensión, pueden tomarse la oxigenación también, y luego también pueden entrar en ese pasapalabra que tienen, pueden ponerse, si por ejemplo tuviera alguien algún problema de salud, pues se pone enseguida en comunicación con el centro de día que tienen allí gente. Ademais destas facilidades, a vivenda tutelada da UDP conta con outras vantaxes como o seu emprazamento, pois atópase rodeada de zonas verdes e espazos abertos. Ademais, as máis completas prestacións e adaptacións fan deste piso a vivenda idónea para persoas maiores autónomas. Las viviendas tuteladas, lo máximo puede ser para 12 y el mínimo para 6. Y aquí hay el máximo, que son 12 personas. Ah, ya habéis visto que hay algunas habitaciones que son individuales, otras habitaciones que son con el baño. Y yo desde aquí invito a la gente que está en casa sola, que venga, que lo visite, que lo vea. Me enteré que por mi hija que tenían esto e vimos a miralo. E gustoume. Ya habéis visto las habitaciones, que son una preciosidad, y yo creo que si habéis hablado con ellos, os habrán dicho que están contentos. Como en casa. Nada más que mejor, porque aquí me lo dan todo hecho y no tengo que trabajar. En casa me decía mi hermano: "Mira, hazme esto, hazme lo otro aquí". Pero aquí nadie me dice nada.